Boa noite, boa tarde, boa tarde. Imos a comezar con este pleno ordinario do 25 de agosto. O primeiro punto do día é a aprobación da acta da sesión do 30/6 do 2021. Non sei, Eugenia, se tes algo a comentar ao respecto da acta. Mario? Ben, votos a favor de aprobar a acta. 6 votos a favor. Punto 2. Expediente 291/2021, licitación do contrato de servizos de xestión e atención socioeducativa do punto de atención á infancia. Ben, no ano 2016 iniciaronse os preparativos e o proxecto de posta en marcha dun punto de atención á infancia no Concello de Muras. Levouse a cabo a obra e para xestionar o servicio do punto de atención á infancia fixose unha licitación, presentáronse distintas empresas e persoas, empresarios ou autónomos a título individual, e hubo unha persoa que o estaba xestionando ata o mes de xullo. Por distintos motivos renuncian a xestión do punto de atención á infancia, e non queda outra que licitar a xestión do mesmo de cara aos próximos anos. Entón, polo valor estimado do contrato, que serán 229.824,20 euros, traemos o contrato de servizo, xestión e atención socioeducativa no punto de atención á infancia PAI do Concello de Muras. A tramitación será tramitación ordinaria e a duración da execución serán 3 anos máis 2 prórrogas. En total será unha duración máxima de 5 anos. Os criterios que aparecen recollidos será unha valoración seguindo criterios nos pregos, quero decir, criterios obxectivos ao 70%, e logo a valoración dunha memoria dun proxecto que sumará 30 puntos, o mesmo que na licitación anterior. Ben, está o expediente iniciado, constan os informes da Secretaría de Intervención e o órgano de contratación e o pleno municipal. Entonces, o que se propón ao pleno é a adopción do seguinte acordo: iniciar o procedimento de licitación do servizo denominado Xestión e Atención Socioeducativa do punto de atención á infancia do Concello de Muras. Segundo, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas que rexerán o contrato denominado Xestión e Atención Socioeducativa do punto de atención á infancia do Concello de Muras, por procedimento aberto, suxeito á regulación armonizada con pluralidade de criterios de adxudicación, con aplicación de xuicios de valor e criterios de apreciación automática. Isto publicarase no Diario Oficial da Unión Europea e no perfil do contratante farase un anuncio de licitación por un prazo de 30 días. E, por último, publicar a composición da mesa de contratación no perfil do contratante e na sede electrónica do Concello, con unha antelación mínima de 7 días con respecto á reunión que debe celebrarse para a cualificación da documentación referida. Ben, non obstante, o pleno acorda o que estime oportuno. Eugenia, non sei se queres comentar algo ao respecto. Creo que aí dixetes algo de un boletín da Unión Europea, non sei. Sí. Non sei, está ben iso, non sei. Sí. O que dicen os técnicos é que temos que publicalo aí. O do PAI, creo que xa o dixemos en máis plenos, é un servicio necesario para a conciliación familiar de moitas familias de aquí de Muras, pero para min e os meus compañeros, creemos que é unha hipoteca para o Concello. Seguirá sendo mentres vos queirades. Sinto decirlo así, pero que me parece unha cantidad exagerada para poucos nenos que temos, por desgracia. Nós vemos que tarde ou cedo o PAI vai ter que pechar as súas portas. Despois de gastar tantísimo diñeiro, e a única solución sería, e xa o dixen, en moitos máis plenos, volvo a repetir, unha casa niño, que son 0 euros para o Concello de gasto e 0 euros para os pais tamén. Nada mensualmente,
nin para o Concello, nin para os pais. Pagaría todo a Xunta de Galicia e sería para 5 nenos a xornada completa e a media xornada para algún máis, hasta 10. Eso, que para min e para os meus compañeiros, o pai é unha hipoteca para este Concello. Ben, Mario. Nada, a ver, fora do común, despois xa contestarei ao que acaba de comentar a compañeira Eugenia. Nada, agradecer sobre todo á xente que se marcha, porque creo que, bueno, o seu traballo está enriba da mesa, a xente, polo que nos trasladaba, estaba moi contenta con ese servicio, e nada, agradecer a que lles vaya moi ben nas súas novas, bueno, nos seus novos traballos ou os seus novos proxectos, como diríamos, porque creo que son personas moi válidas, como demostraron agora durante toda esta época ou este tempo que estuveron con nosotros. Deu gusto ver como realmente da nada saleu un servicio que creo que houve xente que marchou para fora e ao pouco xa estou volvendo, porque as condicións que temos neste Concello, máis nese servicio, non se toparon en un Concello da contorna. E dito isto, sigo considerando que o servicio é esencial, o maior é traer xente e non quitar servicios, que sería moito mellor que non ter un servicio para 5 e despois que tuvera 7 nenos e 2 tuveran que quedar fora. Ben, sí, eu un pouco na liña que di Mario, claro. Aquí a problemática que nos atopamos, bueno, polo que é a pirámide poboacional do Concello de Muras, non sei entón cale quere aquí o Partido Popular que sexan as políticas que levemos a cabo. É dicir, se non temos servicios de calidade como este, donde hubo anos e hubo momentos onde superábamos os cinco alumnos, non sei que criterios se poden poñer en riba da mesa se se dan situacións como esas e que probablemente de cara ao futuro se den máis. Claro, o diñeiro no seu momento se gastou unha cantidade significativa de diñeiro, o pai xurdía coa idea de darlle vida e darlle continuidade ao colexio. Se non temos pai, non hai colexio e Muras non ten futuro. Concellos que temos próximos, bueno, pecharon o colexio, agora queren volver a abrilo e non se vai a volver a abrir o colexio. Concellos do rural montaron tanatorios e certamente os tanatorios na Galicia que vivimos, na Galicia envellecida, teñen moito traballo, pero non é a aposta que ten este equipo de goberno, non é a aposta que temos nós creemos que Muras ten futuro e con servicios como este estámoslo demostrando. Ben, sí que se trata dunha cantidade significativa de diñeiro, bueno, non nos vamos a poñer a falar de inversións que se fixeron aquí e que en estes momentos están inutilizadas e que probablemente se xa difícil poñelas en funcionamento. Ben, imos a votar a aprobación da licitación do contrato de servizo de xestión e atención socioeducativa do punto de atención á infancia. Votos a favor? 3 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Pasamos ao seguinte punto número 3, o expediente 89-2021, modificación da relación de postos de traballo, a RPT, do Concello de Muras. Ben, cando chegou este equipo de goberno, é dicir, fago sempre mención aos inicios para que se vexa o recorrido histórico que traen os feitos e por que acontecen determinadas situacións. Bueno, o Concello carecía dunha relación de postos de traballo, e o organigrama e a planificación donde di e donde se recolle os postos de traballo que se precisan nunha administración local, que naquel momento valoramos os membros do equipo de goberno e os técnicos que participaron na súa elaboración, valoramos que era necesario que un Concello como Muras tivese o andar do tempo, as cousas cambian,
E, bueno, tiñamos aí unha situación determinada cos membros da Brigada Municipal que no seu momento denunciaron o Concello para que se recoñecese a súa situación de indefinidos, os seus postos fixos na administración local. Bueno, o tema da pandemia retrasou os distintos xuicios que se tiñan que levar a cabo e fai uns días, tivemos as últimas sentencias. Bueno, o que se di nas sentencias é que se recoñece a esos 4 traballadores, recoñeces a situación de indefinidos e non fixos. Bueno, nas distintas sentencias tamén se di que cando entraron na administración no que é o Concello de Muras non se fixo ningún proceso selectivo seguindo os distintos criterios que deben polos cales se debe velar para acceder a unha administración pública, é dicir, publicidade, igualdade, mérito e capacidade. Non sei se me falta algún. Non. Ben, bueno, pois agora temos as sentencias. Como se careceu desos principios, nas distintas sentencias tamén se nos di que esos postos, que esos distintos postos, teñen que resolverse a súa situación. E, esa parte é a que ven con esta modificación que se presenta hoxe no Pleno, a modificación desos postos de traballo. Non é a modificación dos postos, senón a maneira de acceder a esos postos. Entón, recóllese que no sistema de provisión de plazas de persoal laboral fixo establecese o concurso de oposición para acceder a elas. E tamén o sistema de provisión para acceder á praza de auxiliar administrativo que tiña este Concello e a tiña vacante, o modelo de acceso será concurso de oposición. A maiores introdúcese outra modificación e crearánse dous postos. Un deles, o tempo ao longo destes anos demostrou que os servicios sociais necesita a presencia doutro técnico de apoio. Neste caso, o técnica ten que ser un educador social, que será a forma de provisión concurso-oposición. Neste caso, o feito de ter unha poboación envellecida e distintas dinámicas que se dan en torno ás familias, dinámicas familiares, pois son necesaria e fan necesaria reforzar o que son os servicios sociais. A maiores diso, créase tamén outro novo posto que será administrativo ou administrativa. Será un funcionario de carreira, o mesmo que o educadora social, e, pasará a engrosar ou formar parte dos distintos postos que aparecerán recollidos na relación de postos de traballo. Isto traese a pleno, hai que darlle publicidade no boletín oficial da provincia e na sede electrónica do Concello. Teremos que remitir tamén unha copia á Administración do Estado e ao órgano competente da comunidade autónoma. Isto tense que aprobar en pleno. Non sei, Eugenia, se queres comentar algo. Vos chegastedes ao goberno no 2015. O 7 de xaneiro de 2016 sacabades unha noticia no Progreso que creo que a sacastedes co peito moi hinchado, dicindo que o Ayuntamiento de Muras reduce de 28 a 8 as plazas de plantilla municipal. A mellor eso échevos de orgullo de despedir a 20 personas. Diredes, entre elas estabas tú. Pois sí, estaba eu, pero non me vou ocultar, saberá o mitad da xente, mitad do povo de Muras, saberá que estaba eu traballando aquí. Veu un señor entrevistarnos, un por un, aquí na salón de plenos, entrevistábanos preguntando si creíamos que o meu posto, en ese caso eu era responsable de prevención de riscos, si o meu posto era necesario para o Concello, si creía eu necesario que se mantuvera ese posto, cousas, moitas máis preguntas. É dicir, que tivemos que pagar unha empresa
que decidira, pois, como quen dice, o futuro de 20 empregados. E máis, bueno, pois colores políticos tamén se usou iso. Fíxose limpeza e síguese facendo limpeza. Entonces, pareceme vergonzoso usar isto. Xa me parecía daquela, no 2016, e sigue me parecendo agora, que acércanse unhas eleccións que están aí e hai que ir preparando postos. Non quero decir por agora nada máis, e iso xa falarei máis adiante, porque antes decíades que sobraba, que había duplicidade de postos. E agora resulta que dicides na maior parte dos plenos que hai moi pouco persoal, que non se dá feito os traballos, que non se dan pedidos subvencións, que se perden subvencións, e todo polo personal. Pero a culpa vosa, porque reducistedes a plantilla, eu non digo que me conservarades a miña, pero había moita máis xente aquí eficiente que podía seguir estando traballando aquí. Hostia, a mascarilla. Aquí eu sinto na alma, isto sí que xa roza o absurdo. A ver se o entendemos, porque eu penso que ou somos aquí distintos de dous pueblos distintos ou roza o absurdo. Non entendo. Estamos falando que acaba de vir unha xueza que nos acaba de mandar unha sentencia. Saquer isto con un concurso de oposición e tú disme que había 28 e reduceuse a 8 a plantilla municipal cando ningún dos que había ali dos 28 tiña o seu puesto ganado a pulso. Eran contratos definidos porque eran contratos por obra. É dicir, se vos acababa o contrato. E o que tíamos que facer nosotros era ampliar os contratos. Como quen amplía aquí, mañá nunha empresa privada e o camionero se me vai e o amplía un ano máis. Pero, a ver, temos claro de que estamos nunha administración pública. Que isto non é unha empresa privada. Hostia! Eu non te quero ver mañá aquí, porque isto ten que ser, perdóate, é que, non, pero é que isto roza o absurdo. Se me levanta me vou, pero é que parece unha cousa, pero sacada políticamente para ver se enganchamos a 9 a 10 personas, a familias, o que queirades dicir, que esteñan ainda afeitas a como se traballaba aquí durante 24 anos, que se lle poñía o dedo e dicía, tú tranquilo, que vas vir para ali e vas estar neste posto de traballo. Non te preocupes, xa lle faremos forma. E aquí non pasa nada. Hostia, ben, pois, joder, pois, oye, así claro que calquer concello está moi ben. Pero non só de Muras, calquera. Encima, despedidos. Cando se acaba un contrato laboral, despídese. Iso é moi... Eu non sei en que país estamos, A mí se me despide normalmente que me votan, que te vas. E despois, un RPT. Tu imaginadevos como estamos do sector que o vosso mesmo partido en Lugo está exigindo un RPT aos partidos do goberno, que mismamente son estes, en coalición. Entón, ali, por que teñen que facer con unha empresa externa en Lugo? E por que nós non? Porque a diferenciación de habitantes, porque é o único que nos diferencia como concellos, nos impide a nosotros ter unha empresa externa que lle chama a vender. Non, señora. É unha obligación ter unha relación de postos de traballo. É unha obligación de lei. Oblíganos. Que ojalá eu puidera dicir, bueno, pois entre todos poñémonos aquí, como facemos as comisións, e decidimos cantos temos en cada posto. Porque como conocemos, sabemos as necesidades, e despois a seguinte, as necesidades. 28 personas, ali había puestos de traballo duplicados, non, triplicados. Eu entrei nunha sala que lle chamaban a biblioteca, e había 2 mesas na esquina que en vez de estar mirando para unha para a outra como mesas de oficina, porque a primeira cousa, non había oficinas, que as tuvemos que facer, non había oficinas que no piso de arriba de todo o que había era un escangallo de libros que collían 2 camións, librería bella, e chegamos e na biblioteca, volvo a repetir, había 3, 4 oficinas pequeniñas con xente ali posta nun ordenador personal, dándolle a unha tecla, que moitos deles eran pasar libros con un dedo, que aquel número era 8, era poñerlle 8, siguiente 9, siguiente 10. Claro, iso está moi ben, é creación de postos de traballo. En Muras creamos... Mira, en Muras a día de hoxe estánse creando postos de traballo igual, pero en Muras a día de hoxe preséntanse 2 persoas e din, non, é que a min tesmo quedar así. Pero, por favor, se nos dis o nome, o apellido, e nos dis que EPIs necesitas para poder traballar con unha desbrozadora, que eu penso que o ten que saber calquera, porque traballamos nas nosas casas, e non hai máis, pois penso que a naide se está negando nada. Eu creo que nunca tuve... Se din que eu, por exemplo, fomos algún por ali, por favor que non lo diga mañá por escrito.
E iremos xunto da mesma xueza, que dixo o mismo, e a ver como ten iso en consideración. Pero é que isto é rozo absurdo, é que isto é como a dicir o día e noite. Isto, agora termino con esta frase, perdade, isto é unha administración pública, non é unha empresa privada. Aquí xógase co cartos de todos, e na empresa privada eu xogo cos meus. Eu na miña empresa, se perdo cartos, perdi no seu. E ao mes seguinte, se non dou pagado aos meus empleados, pois teño un problema. Pero teño eu. Que a administración pública, por desgracia, neste país, a moitos outros, por eso hai unhas reglas de gasto, permitíaselle ter 28 empleados aquí, que sabe Dios cantos sueldos eran, que estábamos falando de a mínimo 1.500 euros, canto era. Por moito que viñeran de axudas externas, en que se deixaba de gastar no outro lado? De onde viñan? Claro, o que se acumulaba eran uns gastos indebidos, que o problema é que se non generas beneficios polo outro lado, que pasa? Que se che acaba, o fondo do saco non é interminable. É o que hai. É que é o mínimo. Ben, eu non teño moitas cousas que decir aquí. É dicir, no seu momento contratouse un técnico externo para a relación, para a creación de RPT e, fixo en función do que se consideraba que eran as necesidades do Concello. Non sei, o que traslada aquí, o que traslada a portavoz do Partido Popular, eu creo que, primeiro, non axuda a enriquecer a vida da administración local, toma os veciños e as veciñas, eu creo que Muras non se merece ese tipo de afirmacións. Non sei, eu o que acabo de escoitar aquí, estou sorprendido, é decir que se fixeron despidos, aquí non se fixo ningún despido, se remataron os contratos e a xente tivo que marchar para a súa casa, como pasa en todas as administracións e como ven acontecendo ao longo dos anos, desde que eu son alcalde, este equipo de goberno está aquí. Repito, eu estou sorprendido todavía deste tipo de afirmacións, porque que eso se fixera co anterior alcalde se fixera e se mantivo durante moitos anos non quere dicir que esteña ben feito, nin que funcione, que a administración deba funcionar así. Aquí en esta administración, na administración local, eu creo que hai que poñer en valor tamén o que se fai desde aquí, se defende os intereses do colectivo, do conxunto da poboación. E cando unha persoa, home ou muller, se presenta unha proba, por favor, se presenta unha proba selectiva no Concello de Muras, sabe que se presenta respetando os valores que facía mención anteriormente, con publicidade, en condicións de igualdade, valorando a capacitación e os méritos das distintas persoas. Entón, eu con isto, evidentemente, temos que tirar para adiante. Vamos a votar a modificación da relación de postos de traballo. Votos a favor de aprobar a modificación da relación de postos de traballo. 3 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Ben, o seguinte punto, punto número 4, o expediente 297/2021, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario, suplemento de crédito. Estes distintos puntos foron levados a comisión informativa que tivemos o luns, estamos a mércores, o luns. Ben, o seguinte punto, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario, suplemento de crédito. Ben, o acordo que se trae ao pleno é aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito nas modalidades de crédito extraordinario, suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesourería, resultando da liquidación do exercicio anterior de acordo ao seguinte detalle. Ben, traemos a pleno a mellora en diversas estradas e camiños municipais. Os veciños síguenos trasladando a necesidade de facer actuacións en distintos camiños e estradas. O proxecto é mellora en diversas estradas e camiños municipais. Dentro de estas actuacións recóllense
distintas actuacións que tiñamos aquí no Concello, que eran de carácter urxentes. Unha delas, a actuación na rúa Enrique Guzmán, detectouse xa fai tempo que esa rúa sí que tiña os sumideiros das augas, pero non tiña saída para ningún lado. Os licitadores ou as empresas que traballaron aí, deixaron esa estrada sin conducción cara a depurador. Entón hai que facer unha actuación aí para darlle salida a esas augas. Esas augas ían cara ás fincas, a unha parcela que ten a igrexa aí, e, eso non pode ser. Hai outra actuación que está prevista en Coruxos, hai un camiño público de mellora para a senda, vais a facer unha actuación sobre 200 e algo metros aproximadamente, vais a facer unha actuación en Orrego, na balsa, cando se fixo a traída de auga, é bastante inclinada o acceso ás vivendas, deteriorouse aquel acceso, vaise arranxar, vaise facer outro camiño que sube na estrada de Casa Lousada, outro camiño que sube a estrada da Funqueixeira. Ben, esas son as actuacións máis significativas que temos para levar a cabo. Entón, o proxecto de mellora en diversas estradas e camiños municipais con un montante total de 173.141,13 euros. A maiores, temos que aprobar Augas de Galicia, obliga o Concello de Muras a cobrar un canon aos distintos veciños polo suministro de auga, a captación de auga, eso implica un canon. Temos que regularizar aquí a situación con Augas de Galicia e temos que pagar á Xunta de Galicia 9.885,42 euros. É importante resaltar esta cuestión, por exemplo, a sanción que teremos que pagar a Augas de Galicia cando dende a Xunta se nos está bombardeando continuamente que no rural os impostos que temos son impostos cero. Esta multa pagan os veciños e as veciñas de Muras e ya pagamos a Xunta de Galicia. A maiores desto, no lugar de Bostelo, fíxose unha actuación dun curral e hai unhas parrillas, unhas reixas para sacar a auga do curral, pero, naquel momento, cando se fixo esa actuación, que é recente, non se valorou o cambio destas parrillas. Tivemos unha demanda dunha familia nova que viu para ali, nos dice se as podemos cambiar. O Concello hai menores, hai nenos, pola seguridade deles, imos a cambiar estas parrillas, son 3.019,49 euros, e a maiores temos dous pasos canadienses, un que se vai a situar na estrada do Pío Corto, ali arriba do alto de Leganitos, que é un paso que levan tempo distintos gandeiros da zona reclamándonos a súa colocación, e o outro, o vamos a executar e, en función das demandas que teñamos dos veciños, se colocará onde eles nos indiquen e facilite o manexo do gando, facilite e preveña posibles accidentes con vehículos e situacións perigosas na estrada. O montante de este remanente de tesorería para gastos xerais son 181.694,04 euros. Isto ten que aprobarlo o pleno, que é quen decide, hai que publicalo no boletín oficial da provincia por 15 días e, aqueles interesados e interesadas poderán examinalo e facer as reclamacións que consideren oportunas ao pleno. Non sei, Eugenio, se queres comentar algo.
Bueno, outro día, nós, na comisión informativa, astuvémonos, vamos cambiar o noso voto, porque son obras que son necesarias, pero tamén creo que, despois de que pedimos en varios plenos nós cousas, tamén pudéstedes metelos aí, como que dixemos no último pleno, arranxos no camiño de Rebordelos a Borbó, arranxos no camiño de Cornido, no de Trastabó e puñeron os tubos, e os espellos aquí nas pistas que dixen, non me vou volver a repetir, o camiño da Ponte Vermú. Eso parecenos ben. E o da sanción de Augas de Galicia, eu informeime antes de vir aquí, e non é, creo, como dices tú, que é a persona que me informou a min na Xunta ou en Augas de Galicia, ela ve que se cobra o canon aos veciños anualmente, bueno, ou nos recibos, ve ali no ordenador ou onde sexa, nunha aplicación, ve que se cobra aos veciños, pero a sanción ven porque o Concello non paga regularmente ese canon á Xunta de Galicia. Entonces, eu non sei quen ten a razón, non sei se tedes vós, se ten a persona que me informou, pero se sodes vos os que levades os atrasos, ela díxome que se fixo unha inspección, que se pagaron as deudas ata esa inspección, pero que hai obrigas hasta o ano 2018. E tedes esa deuda é de ter o canon pendente de pagar desde esa data, máis ou menos, pero que aos veciños sí que se lles cobra, a eles constalle que lles cobra. Así que, a ver como nos explicas as cousas, non sei quen ten razón. Non podo dicir, eu digo o que me informan. Non sei se me contan mentiras ou me contan verdades, pero que me conten a verdade. Entonces, aquí queda dudosa a palabra do alcalde. Mario. Perfecto. Por comentar que estiñan apuntadas do outro día, alguna que se os pudera quedar das obras do que era o lote, que a iniciación das obras aí en Enrique Guzmán, o camiño, bueno, a auga nos carris de abaixo, o camiño do Orxás, o saneamento Santiago Apóstol, Casa Lousada Camiño Masrego, Buriz, o tramo do Buriz, camiño Sabucedo da Pereira, e despois a regularización do camiño que vai pola parte de atrás de Coruxos en vez de polo que é o centro, polo monte, para seguir ata a ponte do Coruxos, a mellora da estrada en Silán, do Quisto Vilariño, e despois o que era o da Alto da Armada, na Panceira, rebachear o que era a estrada, máis os accesos, aí había 2 accesos. Despois o que falaba desde o Bostelo das Reixas, e os pasos canadienses, tanto do Pío Corto como no Vilariño Silán. Creo que, non sei se me esqueceu algún do outro día, pero tal, eu creo que tamén de acordo, despois do das Augas de Galicia, pois haberá que revisalo, seña por donde seña os 9.000, ainda veo hoxe de sanidade de augas na piscina, e que iras ou non, pois problemas polas augas, pois problemas por un cartel. Estuve mirando todo ese conteino, sería 9. O cartel, se me parece, ten que ser repetitivo dun dos que xa hai, pero máis grande debe ser, ou eso non debe ser o tamaño conveniente. Xa eles dixen que se era por o lenguaje inclusivo, teríamos que poñer en braille, pero nada máis. Ben, Eugenio, eu digo o que digo, agora digo o que consideren oportuno. O que dixen, acabo de decirlo aquí, e entendo que cando se fala de que hai impostos cero no rural, é mentira. E non é porque ese imposto traiga o Concello de Muras, sino que é un imposto que ya hai que pagar a Augas de Galicia. Quen xestiona Augas de Galicia é a Xunta de Galicia. E de aí vostede podrá sacar as conclusións que considere, e eu saco as cuestións que considero como alcalde aquí do Concello de Muras. Ben, votos a favor de aprobar a modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario, suplemento de crédito. Votos a favor, 3 votos a favor, 6 votos a favor. Ben, pasamos ao seguinte punto. As resolucións da alcaldía están a disposición de que considere ou que precise consultalas. E pasamos ao seguinte punto. Rogos e preguntas. Eugenio, non sei se tes algún rogo, alguna pregunta. Sí. Bueno, aí atrás fíxose a selección da Brigada de Incendios e gustaríame saber, porque eu non vin por aí ningún empregado aínda traballando, entonces gustaríame saber se empezaron ou cando van a empezar. O parque infantil,
No último pleno do 30 de xuño dixen que había un dos xogos en moi mal estado. Días máis tarde, pois, o Concello arreglou eso provisionalmente cunha cinta de colores para que os nenos non usaran e os bancos que estaban rotos tamén. Agora, gustaríame dar as gracias aos alumnos do Obradoiro que os fun visitar o outro día e que estaban arreglando tanto o xogo como os bancos e quedaron moi bonitos, hai que dicilo. Pero xa sei que vas dicir que gracias ao alcalde de Muras pois está arreglado. Claro, primeiro ten que dicir o PP e organiza o traballo e despois ten que vir outra persona ou outras personas do Obradoiro, neste caso, facer eses traballos que xa tiñan que estar feitos fai tempo. Decir tamén que, aunque se arreglara aquel que, como lle chamo, a tela de araña, o que ten o tobogán ten algúns pilares xa están podres. Así que xa podedes ir pensando en arranxalo o antes posible, porque creo que no inverno cae todo en baixo. Bueno, como todo o mundo sabe, este último mes houve distintas reunións sobre o inventario de camiños. Eu, como puiden, asistín a todas menos a do Viveiro. Non me foi posible. Bueno, foi bastante xente, hai que dicilo, está ben señalizar os camiños públicos e que a xente poida decir a súa opinión sobre todos eles. Neso non vou falar nada máis, pero a primeira reunión foi na escola de Xilán. Nunca entraba na escola de Xilán, pero hai que dicir que me deu vergonza. Vergonza. Eso era unha escola, pero de tela de arañas, de moscas mortas, suciedade, e sabendo que había unha reunión, creo que teríades que mandar unha persona a limpiar o día antes. Creo, porque hasta os veciños o dixeron, tiñan telas de arañas as sillas, e creo que estaba Mario e dixeron, a ver, hai que limpiar un pouco. Dixeron claramente, mas que había un tellado ali un pouco descolgado e que dixo Mario ali que había que mirar de arranxalo, pois esperemos que o faigades. Pero xa non digo arranxar, pero limpiar sabendo que hai unha reunión, sí, porque daba pena, moita pena. Eu creo que te diches conta que eu ben vin a túa cara cando viches que estaba todo o suelo blanco cheo de moscas e de telas de araña e de suciedade. E iso non se pode permitir. Despois, voulle contestar a Mario co que dixo antes. Mira, Mario, falar falas moito, moitísimo, pero decir non dices nada. E non sei, tocaches conmigo, por suerte ou por desgracia, que eu fun empleada deste Concello. Sí, estábamos ao mellor moitos aí apiñados, pero eu tiña a miña mesa co meu ordenador portátil. Outra empleada, que era administrativo, tiña o seu ordenador. O funcionario que sigue aquí tiña o seu ordenador. E non estaba apiñada na biblioteca. Apiñada na biblioteca puxo a min, e máis a outra compañeira, este alcalde. Este señor, que foi xefe meu durante 6 meses. E non mires para Belén facendo señas, porque é así. Porque por colores políticos apartáchesnos de cara do público. Digas o que digas. Porque eu, aunque tuvera o posto de prevención de riscos, eu desempeñaba outros postos, sí. Atendía a xente, atendía ao teléfono, facía fotocopias e o que me mandaran. Porque creo que son humilde, non como outros que están sentados aí. Creo que tedes que aprender moito do anterior mandatario, moito. Faría cousas mal, pero hai que dicir que Muras, no mes de maio e xuño, estaba limpio. Aceras, camiños, todo, estaba limpo. E vosotros nada, que ainda a estas alturas estánse rozando camiños non, estradas de Xilán e da Balsa. E algunha xa, daqui de Muras, xa necesitan a segunda pasada. Pero eso non o ves, claro, sentadiño nunha silla, non o ves, e atendendo ao teléfono. Pero hai que moverse un pouco polo pobo. Dos despidos, díganos, señor alcalde, canto gastou nos despidos e despois nos xuicios que tuvo cos empleados, sexa traballadora social, sexa administrativo non era responsable de Omix, sexa a empresa que estuvo para facer a obra da piscina, que tamén creo que hai un xuicio aí pendente, ou sexa con un obreiro que tuvo un accidente laboral, e creo que me quedan ainda xuicios por decir. Pero díganos canto gastou e a ver se ten a razón ou non ten a razón, porque a xusticia non lle dá.
E os obreiros igual. Usted chegou e desquixo os despedir, pero a xustiza deulles a razón a eles de que eran indefinidos. Así que non sexas tan soberbio, sé un pelín máis humilde e mira polos veciños, non mires polo teu interés, porque é só o interés. E por último, decir que hai alcaldes que valen para gobernar, pero tamén hai porque aunque moitos anos gobernen, non valen nin aprenderán o seu posto, para desempeñar o seu posto. A transparencia que se predica en este Concello non existe. A transparencia demóstrase e vostedes demostran día a día que a ocultan. Poucas veces din a verdade e sempre se esconden detrás de algo ou alguén, botando a culpa á Xunta, ao PP, ao anterior mandatario ou a outras persoas que non sexan vostedes. Unha pena, pero é así. Nós, o Partido Popular, traballamos por un propósito, polo ben do pobo e non por un aplauso, nin polos me gustas que se teñan nas redes sociales, menos por impresionar, que é o que facedes vos. Ben, bueno, fixo aquí mención a portavoz do Partido Popular de distintas cuestións. O tema da Brigada de Incendios fixo esa selección de persoal. A Brigada de Incendios, para estar constituída, son 4 operarios, 4 peóns forestais e un capataz forestal. A capataz forestal seleccionada renunciou en un breve plazo de días, renunciou porque se ia a outra administración, a outro organismo de outra administración, e non se pode constituir a Brigada Forestal ata que teñamos capataz. Fíxose, enviouse un escrito ao INEM e dende o INEM nos dixeron que non había persoal con esa formación, un título superior universitario, un ciclo medio ou un ciclo superior en forestal, para ocupar o posto de capataz de brigada. E entón, esa situación que temos estes momentos, estánse facendo xestións para intentar poñer en marcha a brigada do Concello e, en esa situación estamos, claro. O alcalde terá a responsabilidade que ten e a situación e o contexto é o que esperamos e eu espero, nestes días sí que me chegaron noticias de que probablemente para setembro podamos poñela en marcha. Contactada a xefa de servicio, a responsable de incendios estos días, en principio sin capataz de brigada non se pode, sin contar con un capataz non podemos iniciar os traballos, non pode poñerse en marcha a brigada. Respecto ao parque infantil, vostede veo e nós tamén vemos que hai que cambiar as pezas da arañeira, os bancos que estaban estropeados, e hai un obradoiro de emprego que ten os plazos que ten, é un obradoiro para 3 concellos, ten encargos que resolver e resolve cando considere. Bien, claro que lle temos que dar as gracias ao obradoiro que foron quenes fixeron as estructuras e montaron os bancos. En madeira de Iroco esperemos que non apodrezan como as de pino que tiñan ata ese momento. Respecto á Escola de Silán, sí, eu tamén, claro que me sorprendín. Temos unha empresa contratada, a escola estaba sucia, estaba sin limpiar, e, a empresa xa se lle dixo que eso non podía ser. Respecto ao inventario de camiños, non fixo mención, ou si que fixo mención de refilón, non? Eu entendo que poñer en orde, non porque se lle vai a poñer unha chapa a cada camiño, pero que o Concello saiba cales son camiños públicos, cales non son, sobre que camiños pode facer actuacións, e sobre cales non, é dicir, os camiños, o inventario de camiños é un ben público, é un ben do Concello e que ten vida, é dicir, os veciños tamén teñen a capacidade e eu estou constatando así nas distintas reunións para cambiar, o que me trasladaron a min distintos veciños nas distintas xuntanzas era que aquí, que me esquecín antes nunha das réplicas, non? Aquí había un concepto que era o caciqueo,
un concello onde o que denominaba era o caciquismo. Entonces se lle viña a pedir un favor ao alcalde e a cambio de algo, pois se levaba a cabo. E entón, bueno, a respecto do tema dos camiños, pois máis do mesmo. Cambia el camino, échalo para afuera, non pasa nada, pero na documentación o camiño seguía por onde estaba, porque o cambio dun camiño, un cambio no inventario municipal de camiños corresponde ao pleno, que non lle corresponde ao alcalde. Isto é algo que moita xente descoñece, pero que é así. Entón, claro, cando íbamos a facer actuacións, non, é que o camiño vai por fora. Non, mira, no plano, o camiño vai por dentro. Non, é que o anterior alcalde díxeme que iba por fora, xa. Isto non funciona así. E se non o sabemos, temos que aprendelo. Ben, respecto aos desbroces nas estradas do Concello, creo que xa debe ser a segunda vez ou a terceira, que insisto, o Concello de Muras asina un convenio coa Xunta de Galicia, formamos parte do Pladiga, e temos uns prazos para levar a cabo esos desbroces. É dicir, sí, eu entendo que o mellor, cando se fan os desbroces, non é cando máis lle interesa ao veciño, pois probablemente sexa así. Que o Concello teña culpa, podrá ter, eu non discuto iso, pero, bueno, temos un convenio e non respondemos a ese convenio. Se facemos desbroces antes da data que se establece no Concello, no convenio, bueno, os camiños revísanse na primavera e vense a situación que está. Se os desbrozas e logo dices, non, é que vou desbrozar no verán, bueno, temos unha sanción. E, bueno, e iso non cuadra unha cousa con outra. Para iso están os prazos e hai os convenios asinados. Respecto aos xuicios, bueno, os xuicios son os que son. Eu son o máximo representante do Concello de Muras. A disgusto ou non, teño que asistir en representación do Concello de Muras. Hai xuicios de distintos tipos. Hai xuicios con persoal, hai xuicios no que está implicado o anterior alcalde, que, bueno, que aí a iniciativa é por parte de Fiscalía, pero eu como máximo representante do Concello teño que asistir e, bueno, o Concello sí que é certo, ten unha representación xurídica, ten un magistrado, un procurador, un procurador que representa o Concello e asistimos cando nos chaman e cando nos citan, porque non podemos decir que non queremos ir. Ben, isto non é unha casa privada, é unha miña casa, fago e desfago como considero, pero no Concello hai unhas normas e esas normas as sigue o alcalde e as siguen os veciños e as veciñas. Respecto ao tema da transparencia, permítame que non lle responda a iso porque casi é un insulto que vostede diga que non hai transparencia neste Concello. Respecto a cando fun o seu xefe de persoal, estaba dicindo, concordo co que di Mario, non? Estaban postos duplicados, había unha empresa externa que viña a facer as mesmas funcións que vostede facía como persoal de prevención e creo lembrar que en algún momento probablemente o fixera por escrito e lle dixen que me fixera algún informe como responsable de prevención de riscos laborais e vostede me dixo, non, que eu non podo facer isto porque non teño a titulación. Estou facendo outras cousas, pero como atender o teléfono, facer chamadas, bueno, para eso temos un administrativo, non temos un técnico ou técnica neste caso de prevención de riscos laborais. Ben, e con isto damos por rematado este pleno. Non sei se dos presentes... Perdón, Mario, non che din palabra a ti. Mario. Perdoa, se podes ir 2 minutiños solo por engadir varias cousas, espero non alongarme. No terreno de preguntas sobre a brigada de incendios, completamente de acordo. É dicir, unha cousa é que xestionemos nós, que realmente ao final señor Concello quen faiga a selección e todo que xestionemos internamente, pero ao final as brigadas de incendios veñen a través de subvencións da Xunta de Galicia. Pero, independiente diso, que non haiga hoxe en día un xefe de brigada, creo que tamén haberíais que preguntar, porque claro, eu acordome cando o xefe de brigada era meu tío gitano, eu vou dar nomes e apellidos, tío gitano, e iba con outro ao lado, outros 3, outros 4. Non había necesidade. Daquela titulación que tuvo o meu tío gitano, gracias a Dios, foron... Pois penso que non sei se terá os primarios, tenos. Para mí é un orgullo, sigue sendo o meu tío.
Pero quero dicir, naquele facíase que collía o teléfono, como me ten contado a min, chamábanos, iban para fulanito, menganito, tinganito, e non axudaban a partexar as vacas do puto milagro. Volvemos ás mismas. Eu creo que iso ten que cambiar e cambia polos anos, e unha das cousas foi isto, é o problema dos xefes de brigada, é que as exigencias que teñen hoxe en día de estudios, no momento en que nos los dan, normalmente a xente, casi toda a xente que estudia carreiras ou que sigue estudiando, entón está nun plazo de tempo que a mediados deses 3 meses teñen que abandonar ou teñen que quedar sin a plaza, con consiguiente que volve quedar a brigada deserta. Entón é algo que non é moi atractivo para que realmente se cubra ese posto. Estámoslo vendo ano tras ano. É unha cousa parecida ao que pasaba cos da piscina. Nos, gracias a Deus, estes últimos anos estamos capeando ben o temporal, estamos tendo, neste caso, socorristas. Eu con isto considero que sí, que ojalá aparezca, decir, fixeron as xestións oportunas, o que estábamos falando do que é o INEM, é realmente todo falando coa xefa de distrito para poder poñer en marcha a brigada, porque para nós é unha... é jodido. É jodido, porque ao final facían bastantes traballos e temos moitos camiños, gracias á axuda da Xunta, que coa brigada facíamos e desbrozamos con ela. E non tendo vamos ter que valorar como o facemos ao final, decir, con recursos propios, porque a Xunta vai nos deixar sin eles. E despois, os xogos da plaza, pois totalmente de acordo, eu dou-lhe razón directamente. Outra cousa é que realmente non se fixera nada, ou se fixera a xestión suficiente, neste caso, para que o obradoiro de emprego, como o obradoiro de carpintería, fixera uns traballos, e polo que comentades, habrá que mirar o que é o columpio, porque, bueno, o da cinta fui eu, Un día falámoslo e dixen eu, temos aquí o da esa, cheguei ali con a cinta e acordonei, zona con a cinta. Sí, estaba un poste pozo, totalmente de acordo. Que non hai que darlle máis voltas. Independiente, a xestión de facelo a través do obradoiro de emprego un acerto, porque así aproveitámoslo e encima están facendo carpintería. Despois, o inventario de camiños. Pois para mí o inventario de camiños non é suficiente. É dicir, non é suficiente a xente que veu moita. Pois pode parecer moita. Para mí o inventario de camiños tiña que ver 3-4 veces máis xente. Porque o problema da xente é que cando vexen que isto se fai con un protocolo e que vai aprobar un pleno municipal, non un alcalde, como ben dixeche, a xente despois vai vir e cerraron este camiño. Este camiño non podía cerrar. Señores, aquí houve un protocolo dunha exposición pública, dun posible período de alegacións, despois dunha aprobación inicial por parte do pleno, despois tal, despois... Bueno, pues, señores, aquí houve algún sitio, vale, viñeron 10, pero podían vir 30, 40. Nós penso que xa temos falado de intentar facer outras 2 ou 3 reunións, dependendo do que diga a empresa antes de facer o borrador, por se algunha da xente, porque tamén o valoramos, ao final foi unha xente privada, era época de seda, e houve zonas que a xente estaba traballando, porque foi ás 4 da tarde un xoves, por exemplo. Pois é o máis normal, ou viñalles buscar o gado. Por qué? Porque sabemos que Muras, moita da xente traballa do que é o campo da agricultura, porque é o normal. Pois iso hai no que ter en conta. Eu creo que neso estamos, sobre todo de ampliar o plazo, pero que a xente que se poña as pilas, porque é que despois, despois é cando digo, despois collemos o toro pelos cornos. Que é o que digo? Falo moito, perfecto. Igual non lles gusta o que digo, pero realmente, unha cousa como esta do inventario de camiños, hai que poñer, como na miña terra, 2 huevos. Porque iso vai chegar moito ou van chegar a litigios civiles entre particulares. E iso nunca gusta. Aquí no primeiro momento, se le trasladou a los vecinos, ou trasladouse aos vecinos, en que era mellor facer as reunións polas casas. As reunións polas casas nas quero. A mí non me sirve de nada ir ás casas como se foi fai 20 anos tomar o café, con xente xa preparada, non sei se máis ni menos, se estaban preparadas a través de curso, non acórdome na casa onde vivía eu, e ali xuntábanse para xogar a partida un pouco máis, e moita xente viña con documentación, pero a idea era moi mínima. E que pasaba? Que cada un dicía o que máis lle conviña. Pero como non tiña o veciño que tamén o utilizaba para darlle réplica, aquí todo Dios botaba valentía. Pero o problema non é esa valentía. A valentía é na que ter cando tú estás co veciño que non te levas, que é o que hai que ter en conta, co veciño que sí que te levas, pero neste momento estás nunha cousa que sí que non vos levades.
porque o camiño non vos gusta. Neses cambios ordinarios de camiños que se fixeron antiguamente, e agora estás vendo que non é realidade, se dice por obra e señor del alcalde ou de los señores, é dicir, a lista ha cambiado, e agora hai que mirar a realidade, e entonces procuramos poder seguir polo camiño novo ou seguir co vello, e hai algún que se calienta, e digo eu sempre, hostia, vas ir para unha caixa que vai medir un 70 por 80 centímetros, non che vai cambiar, pero non, por tocar as pelotas ao veciño, realmente automáticamente xa vai dicir, non, pois por aquí non é, por aquí, porque a mí gustame por aquí. Iso, ao final, o que nos causa a nosotros, pois nada, fixemos o traballo que debíamos facer e tranquila un litixio civil entre particulares. Co Concello, unha vez que salga a resolución, daralle forma e na máis. Pero iso non gusta, o que gusta é vir ao Concello, que o Concello resolva como facía antes, amando. Como me gusta máis por aquel lado, lo hago así por aquel lado. Esperemos que non sexa así. Para iso traballamos. Despois o de Silán, totalmente de acordo tamén. Non quería darlle máis voltas, sí, ademais falaron sobre todo do tellado na esquina que lle baixara o pladur un pouco, e foi o que se falou que estuve falando eu ali con que vi uns veciños e dixeron totalmente. Eu creo que ademais é unha escola que debe ser que fai tempo que non utilizan por conta da pandemia, pero normalmente era unha escola moi utilizada polas reunións que teñen ali da asociación de veciños, bueno, da comunidade de Montes, máis ben. Na comunidade de Montes e automáticamente xa nos pasaban sempre algún desperfecto ou algo que houbera, que tuveran por ali, pero bueno, sí, totalmente de acordo. Se se avisou á empresa, se lle deu o toque, totalmente de acordo. E despois, o de todo limpo no do mes de maio, penso que este é o circuito de nunca acabar. Se o limpamos o mes de maio, vamos ter que volver a limpar o mes de setembro, é duplicar os gastos, pero se duplicamos os gastos non sabemos onde salimos, pero é que se o temos que facer, hai que facer, hai que buscar os gastos onde sexa. Pero hai algún que en maio non quere, pero quere que seña en xulio, porque en maio moléstalle, e non vai por este lado. Entón, eu digo unha cousa, eu vou ver os concellos veciños, a día de hoxe están desbrozando ainda en Xermade, non me importa o que pasa nos veciños, eu ojalá poidera desbrozar 2 veces e tuvera cartos para eles, non 2, 3, e tuvera desbroces totalmente, bueno, aniquilaos, e tuvera, volvo a dicilo, a cantidad de kilómetros que temos, que é unha barbaridade, posibilidades de ter 6 tractores. E ainda tendo 6 tractores, acabaríamos nun lado e estaríamos arrancando noutro. É máis por zonas. Pero claro, aí tamén nos íbamos ir a unha cousa. Primeiro que traballamos, que a xente onde viven, núcleos non, pero non, daquele bencho que ten o gado solo nun sitio, nin tamén me tens que desbrozar ali, pero que se solo vas ver o gado, primeiro desbrozaremos e canta a casa, tampouco interesa. Aquí cada un moi ben, como xuntamos pouco que queremos, pero por outros somos bastante singulares. Despois o dos xuicios. O dos xuicios tamén moitas veces a apertura fixo a Fiscalía e colleunos de banda, a nós como Concello. E neste caso, nosotros, porque estamos aquí. Se non, supoño que collerían aos que estiveran. Aí unha cousa, o da piscina da obra. O do xuicio da piscina da obra. Da piscina. Sí, ese é o xuicio que pensei que xa estaríamos máis ou menos resoltos del. Aí creo que está ben ese xuicio, é considerable e podemos meter bastantes bandas. Gustaríame saber en que queda, pero bueno, é algo que teño bastante encima da mesa, vexo bastante probable. E despois de cara ao que é a transparencia, eu aí só pediría, e vou dicir outros 2 nomes como dixo o meu tío gitano, senón despois que me tiren das orellas, que foron e son meus compañeiros, neste caso Cabarcos do Mesón e máis Suso da Balsa, que nos digan que transparencia tiñan cando estaban aquí, que posibilidades tiñan de, cando se lles di que hai calquera documentación arriba ou calquera expediente, de poñedelo ler. É dicir, eu penso que a min, se me dan a posibilidade de ler calquera expediente, de miralas, máis transparencia que chegamos aquí ao primeiro que se votou, casi o segundo ou terceiro punto, estamos falando dun cámara que nos está grabando. Señores, é que se poñen rojo, poñen diante dunha cámara. Eu penso que non estamos aquí. Máis que iso, é imposible ter transparencia. Porque é imposible que eu engañe a cámara ou engañe no que estou dicindo. Se dixen hoxe 2 tacos están ditos. E díxenos. Por iso sí que pido disculpas e perdón. Nada máis. Ben, pois con isto damos por rematado. Sí. O dos convenios de desbroce pode ser que sexa verdade, pero mira que casualidade que eu publiquei un día ás 8 da mañá no Facebook unhas fotos e pistas de todo por aquí e ás 12 do mediodía estaba un tractor limpiando unha pista que hai enfrente. Que casualidade. Será que a Xunta che deu a aprobación do convenio naquele momento? Vale. Outra cousa, eso de que me pediches un informe, pois non me acordo se me pediches se non, pero
Eu era responsable de prevención de riscos, a que encargada de encargar os EPIs, tal, os EPIs tamén che costara moito compralos porque era moi caro todo, tardáramos un mes e pico ou dous en ter EPIs, porque o señor alcalde non se decidiría porque eran moi caros. Pero tes unha empresa, ou tiñas, e sigues tendo, creo que esa mesma empresa, que era a que se encargaba de prevención de riscos, porque viña a botar un vistazo, e eu tiña a documentación lista, pois entrega de EPIs, a revisión médica, viña aquí unha unidade móvil facer a revisión médica, e eu mandáballe, facía cubrir os papeles a todos os empleados, e non me digas que non tiña as cousas ben, Pero, mira, que me digas agora tamén que eu tiña que desempeñar o meu posto de prevención de riscos. Sí, pero mira que casualidade, cambiáchesme para a biblioteca e dixéchesme Eugenia e máis outra persona. É mellor que lle deades un cambio a biblioteca. Alá, Eugenia e máis outra persona, outra muller, cambiamos estanterías e cambiamos libro por libro. A de prevención de riesgos e a de OMIX. Cambiamos as estanterías, mira, e creo que prevención de riesgos non lle corresponde organizar libros. Eso fuches tú. Foches tú. Así que non me digas a decisión dos alcaldes. A decisión do alcalde é, creo, neste momento, que o que minte el non é a do PP. Por mala suerte é que vos tocou gobernar con unha da oposición que pasou aquí 6 meses con vos. E a transparencia tela marinera, pero había, claro, era do PP, había que apartala. Non vai a ser que se enterara das cousas. Certo ou non certo, Manolo? Sí, eso xa nos conocemos. Pode revisar todo o mundo o vídeo do pleno, a ver cantas veces dixo eu aquí son o alcalde. Digocho claramente, o día que deixes de ser alcalde, perdas eleccións ou abandones, vaste levar un batacazo por non dicir outra palabra. Porque creo que se che subeu moito a cabeza o posto. E deixa de ser soberbio e deixa de ser tan superior aos demais. Creo que eres un simple veciño, ou debería ser humilde e ser un simple veciño, e demostrar de que ves a axudar aos veciños, porque lle estás dando espalda a moitos deles. Boas noites a todos, e espero que vexan este pleno completo e que vexan claramente que alcalde temos. Ben, bueno, por rematar e sin que quede este mal sabor de boca, non, esta acritude por parte da portavoz do Partido Popular. Primeiro, a mí non ten que falarme como se fose un neno pequeno, teño 47 anos e... Ben, o tono, eu creo que hai que ser pedagóxico nesta vida e empático, Eugenia, e non é necesario, primeiro, nin berrar, nin estar enfadado cando se fala. Eu entendo que cada un temos a nosa maneira de falar, pero... Ben, pois eu pediríalle, porque a min xenérame tensión, é dicir, que utilice ese tono, esa acritude, eu creo que sempre fun correcto con vostede, bueno, mentir... Non me decías minis. Bien. Así que aquí estamos na mesma. Ben, xa tuvo o seu turno de palabra, este é o meu turno. Ben, respecto aos desbroces, ben, vostede nas redes sociais e no seu papel de oposición poderá facer e decir o que considere. O Concello ten un criterio a hora de facer os desbroces, empézase polos lugares onde a maleza, a vegetación é máis abundante, onde percibimos que hai dificultades pois a hora de conducir, empézase pola Sestosa, pásase a Castiñeira, non ten por que seguir este orde, vense a Carelle, vais ás Cuiñas, a Cabanela, a Balsa, e logo onde hai estradas que están abertas, bueno, e onde o gando axuda a facer os desbroces, pois vaise para aí. Bien, non sei se vostede quere seguir subindo fotos e dicindo por aquí, pois vostede siga. Respecto ao tema de persoal, insiste moito neso, eu sei o que lle dixen e o que vostede me contestou. Que se fose para a biblioteca, bueno, evidentemente, xa o dixo antes Mario, cando chegamos a este concello había persoal que non estaba nunhas condicións dignas, ningún espacio, traballadores amontonados detrás da barra dos servicios. Eu escoitei na cando vostede falou. Pero cando dices barbaridades sí que me paso. Bueno, podo rematar eu, vostede ten a súa opinión, Eugenia, e eu
poderei dar a miña visión do que me atopei aquí, da realidade que nos vivimos. Bueno, fixéronse obras, tratouse de establecer o persoal nos distintos espacios, ámbitos que entendo que sería a maneira de facer un traballo digno para beneficio dos veciños e das veciñas. E ben, vostede pode ter outra opinión e decir que eu a puxen ali a ordenar libros ou a limpiar libros, o que considere. Eu eso non lle vou a discutir, porque creo que non teño que vir aquí a discutir con vostede. Creo que lle dimos o que son os servicios, os recursos humanos do Concello, que lle dimos unha volta. A línea a seguir, dende logo, non é a que vostede trouxo hoxe a pleno. Eu entendo, bueno, que cando vexamos o vídeo, eu son consciente do que vostede dixo e do plantexamento que ten o Partido Popular para o persoal no Concello. Entendo que cando se sae non fai falla sair, é dicir, calquera persoa que trate de acceder a un posto de traballo en calquera outra administración, bueno, e que escoite eso, pois probablemente se leve as mans á cabeza. E é triste que haxa xente que siga pensando así. A min, dende logo, me entristeceme moito, vamos, porque teño 2 fillos pequenos e porque en calquer momento, cando medran, poderán presentarse aquí. E non me gustaría que para acceder a unha administración pública como é o Concello de Muras tiveran que ser amigos do alcalde ou amigos dun concelleiro, dunha concelleira, para entrar nunha administración, porque ese non é o procedemento. Ben, bueno, o procedemento é, seguindo o que dixen, acceso en igualdade con publicidade, saber que postos se convocan, en igualdade de méritos, capacidade e creo que son esos 3. E publicidade, exacto. Ben, con isto damos por rematado este pleno. Non sei se dos asistentes ao público queren facer algunha pregunta. Non? Ben, pois damos por rematado. Gracias e hasta o próximo.